Hola, boas a todos, son Álvaro do restaurante Paprika. E, bueno, levamos un mes xa metidos na casa. Ao principio parecía que nos, a min polo menos parece que nos fixo un pouco de gracia aquel confinamento de estar recluídos na casa, xa está empezando a deixar de facer gracia. Pero parece ser que ainda nos queda por diante outro tanto, no mellor dos casos. Cociñar, leer, sacar a guitarra que facía que non tocabas, cociñar, buscar cousiñas para entretenerse e esas cousas que non tiñas tempo para facer. Ánimo para todos e quedando na casa parece ser que contribuimos a que isto pase o máis pronto posible. Unha aperta para todos e ánimo.